Baile deportivo para os máis cativos, Taller Alecrín, o Concello da Pobra e os Salustianos Rieiras únense para chegar á rapazada diferentes modalidades desta disciplina. Hoxe foi unha xornada diferente para o alumnado de sexto de primaria do CEP Salustianos Rieiras, xa que viviron a primeira sesión do programa Xoga o Baile Deportivo. Trátase dunha iniciativa que realiza o Taller Alecrín neste centro educativo pobrense en colaboración coa Concellería de Cultura local. Nos parece importante a colaboración neste tipo de iniciativas porque enseña varias cousas, enseña, aparte de que a educación o integra na materia de educación física e evidentemente, como todos sabedes, o baile pois axuda en moitas facetas físicas, pero tamén en outras moitas, non? Donde se enseña un pouco a cultura, estilos de baile, e creemos que eso, a rapazada, pois é interesante, xa desde pequechos que vayan vendo as distintas actividades que podemos ofrecer, non? E nas que poden participar. Creo que vai a ser unha actividade moi bonita. Onde se fomentan tamén diferentes valores. Ver como se traballa pois en equipo, a perseverancia que hai que ter pois nas actividades. Creo que teñen uns valores importantes, entonces que vale a pena pois apostar un pouco por este tipo de actividades. O director do CEP Salustianos Rieiras, José Delgado, agradeceu que o Taller Alecrín impulsara esta iniciativa da que se desfrutan e aprenden os estudantes de sexto de primaria do centro. Yo soy también el profesor de educación física, entonces esto lo tengo yo metido dentro de la programación, yo y todo el profesorado dentro del programa de educación física, todo lo que es expresión corporal, expresión artística, y la mejor manera de trabajar todo esto es siempre a través del baile, todo tipo de coordinaciones que se realizan. Entonces, no solo la parte que doy yo, sino que si para esto además te viene un profesional que te está dando una clase, pues muchísimo mejor. A mí me pareció una idea estupendísima. Entonces elegimos los niños de sexto para que hicieran, porque además transmiten no solo los valores de coordinación y físico, sino también de coeducación, de cooperativismo entre los niños, para que a ellos les va fenomenal. Y sobre todo que conozcan otro tipo de disciplinas. O impulsor deste programa, Francisco Muñiz, apunta que con Xoga o Baile Deportivo quérese presentar aos máis pequenos as diferentes modalidades que hai e as saiban bailar. Aquí hai unhas directrices que son un menú de pasos e unhas composicións coreográficas que non todas son válidas, hai unhas posicións, hai un ritmos, hai toda unha chea de elementos que nos parece oportuno que a mocidade empece xa a descubrir desde tan pronto. Nesta ocasión vamos desenvolver a primeira unidade en sexto de primaria e vamos facer dous bailes estándar, que son o vals inglés e o vals vienés, na primeira sesión, e na segunda sesión vamos desenvolver rumba e cha-cha-cha. Con eso todo vamos crear un pequeno programa e na terceira sesión vamos facer un simulacro de competición. Polo que entre mañá xoves e venres, contando coa clase de hoxe, os alumnos terán as nocións básicas para poder realizar estes bailes. Ademais, o 20 de xuño desenvolverase unha xornada especial de final de curso. Grazas á iniciativa da AMPA, que participa con nós e do Concello, e do colexio mismo, pois vamos facer unha actividade especial en fin de curso, xa programada para o 20 de xuño, pola mañán. E aí queremos facer xa, non por grupos, sino para todo o colexio aberta, unha competición medianamente xa arreglada. Vamos a dar un paso máis, é dicir, aquí sería na clase, agora estes 3 días vámoslo facer o que sería dentro da propia clase, da propia programación en na clase, pero despois vamos xuntar a todos os de sexto para que fagan entre eles unha competición un poquinho máis grande. Tamén contarán cunha exhibición dunha parella de competición na que amosarán os 10 bailes. A idea é continuar o curso que ven con este Xoga o Baile Deportivo para que os alumnos coñezan todos estes bailes.